Ministerio, que é de obligada presencia. Moitas gracias. Bueno, creo que veo a xa chegou, non? A conselleira que se incorpora. Nosotros sí. Vale, entonces, por eso digo que... do eido forestal, de industria, perdón, de agricultura, pero que era esencial para min. Porque non todos os espacios pois, da lei de... anotei para trasladarlo. Espacios locais. Vou comenzar primeiro poñendo un vídeo reflexo da... Se pospuxo para as 11:15, que se da orden do día inicial, que sería a presentación do Pladiga 2026. Tamén para ir, bueno, para ir este inicial con un elevado número de incendios en cara a unha progresiva reducción hasta estos que están a ver detrás de mí. O 2025 e a aprobación dos orzamentos do 2026 como na prevención, que son estos novos cambios ás condiciones meteorolóxicas e En canto a esta presentación, sabedes que é unha cita que vimos facendo habitualmente, quizáis un pouco máis tarde, pero ante pois o compromiso xa manifestado pois polo presidente da Xunta na súa comparecencia no Parlamento de Galicia, pois adiantamos a este mes de marzo, nos comprometimos a traer o Pladiga 26, onde presentamos pois todas as actuacións que vimos facendo en prevención dende a Consellería, dende a Dirección Xeral de Defensa do Monte, non? E este ano, a maiores de todo o que se viña facendo, pois traemos as novidades que incluímos e que debullaremos de seguido pois no Consello Forestal. Esas novidades teñen que ver tanto pois en infraestructuras, como poden ser pois o traballo que estamos a facer por renovar e ampliar a infraestructura defensiva que utilizamos nas instalacións da propia Consellería, como pode ser esa base de helicópteros que presentábamos fai poucos días en Lalín e que esperamos que esteña disponible para finais de verán, como as obras no aeródromo de Valga, entre outras moitas búos e bases nas que se está a traballar, non? E por outra parte, pois, novidades como poden ser tanto no eido das novas tecnoloxías, como a implementación de 3 drones que en colaboración con a banca situaremos en aquelas zonas de difícil acceso. En canto ás cámaras de vixiancia, que sabedes que foi unha constante nos últimos anos de ampliar esa videovixiancia do territorio, de todo o territorio galego, pasamos de 181 cámaras a 241, tamén a aplicación da intelixencia artificial, que estenderemos aínda máis, fixeranse probas piloto, aplicaremos a intelixencia artificial tamén para a detección de lumes na comunidade, así como unha app que se ven a sumar ao teléfono que xa había habilitado, ao 085, para dar avisos e alertas no caso de ter alerta pois por un incendio. Habilitaremos unha app para que a cidadanía poida de xeito áxil e inmediato pois dar eses avisos dende o seu dispositivo móvil. En canto ao persoal, outra das novidades será a creación de 42 brigadas máis, é dicir, 168 persoas para que se sumarán ao dispositivo xa existente da Consellería en todo o territorio, naquelas zonas pois que dende a Dirección Xeral e con criterios técnicos consideren que así o precisan para incrementar pois o noso persoal. Unhas brigadas que se suman ás municipais, e quero agradecer públicamente pois esa colaboración que vimos tendo por parte dos concellos en contratar esas brigadas, por suposto, co orzamento que dispoñemos dende a Consellería, pero que son moi importantes porque axudan, non, ao persoal do servicio de incendios. E ademais, pois desas 42 brigadas, outro das novidades é que incrementamos o número
de axentes da UDEX, eses directores de extinción, que ato de agora eran 6, e van a pasar a ser 15 directores de extinción para que nos grandes incendios forestais de abelos pois poidan axudar aos axentes nas distintas partes do territorio. Bueno, esas son principalmente... aquí está o director apuntándome, efectivamente, pois os medios aéreos que tamén este ano se incrementan en 3 avións máis e un helicóptero de gran capacidade para chegar, pois, seguir disminuindo eses minutos de reacción ata a chegada a un lume, e tamén, pois, na maquinaria pesada, temos 18 lotes de maquinaria pesada, aos que este ano sumamos 16 novos bulldozers, pois, para intervir e facer eses cortes ante os lumes para frear o avance dos lumes, non? Bueno, son principalmente algunhas das medidas que debullará o director de seguido no Consello Forestal, pero pois que as tomamos de xeito responsable para seguir intentando traballar pois en defender Galicia, non? Ante os incendios forestais. E quero tamén facer especial fincapé pois a ese convenio de faixas de secundarias que tanto vimos falando, que este ano, como sabedes, duplica o orzamento, un orzamento que vai ata os 25 millóns para axudar aos concellos, pois tanto nas notificacións aos particulares que teñen a obriga, e volvo a dicir aquí que isto é unha cousa de todos, das administracións, pero tamén dos particulares, que temos a obriga de manter limpas as faixas secundarias arredor dos máis de 30.000 núcleos que temos en Galicia, unha labor coa que colaboramos dende a Xunta de Galicia con ese convenio ao que xa están adheridos 284 concellos, e me consta que hai algún que xa está en trámites para adherirse tamén. Quero agradecerlles pois tamén o seu compromiso e o traballo conxunto que se fai. Un convenio que, como sabedes, non só axuda pois nas notificacións, senón tamén nas execucións subsidiarias desas faixas secundarias ou en suministrar pois árbores que poidan plantarse nesas faixas secundarias, árbores, pois neste caso autóctonas, como as que repartimos esta semana no Concello de Sanxenxo e que tuveron pois unha gran acollida entre a veciñanza, non? Principalmente pois esas serán as novidades deste Pladiga 2026. E quero recordar que moitas veces pois se critica que cando se aproba ou non o Pladiga, non? O Pladiga é un documento vivo, o Pladiga do ano 25 está vixente ata o momento que se aproba o do 2026, e o do 26 estará vixente ata o momento que se aproba o do 2027. É dicir, é unha cadea que nunca se rompe, vale? Quero tamén deixar ben claro pois esa cuestión.